Máis dun cento de corredores tomarán parte no Rally Ría de Arousa que se disputará esta fin de semana ao longo de 6 treitos que discorren polos concellos de Ribeira, Pobra, Rianxo e Boiro. Os treitos pasan a denominarse Concello de Ribeira, o cal discorre polo centro de Ribeira con 4 km 25. Construción Sabelleira, discorre pola contorna do concello, pasando por Oleiro, Sobrido, con un percorrido total de 11 km con 11. A Mancomunidade do Barbanza, este treito transcorre polo concello da Pobra, con un total de 8 km 72. Na xornada do domingo dispútanse outros 3 treitos, os cales son RDM Competición, con 10 km 44, discurre polos povos de Boimazán, Ourille, ao Araño, que son do concello de Rianxo. Furgonet Barbanza, con 8 km 46, percorre os lugares de Velles, Treites, Moimenta, Macenda, Insuachán, todos pertencentes ao concello de Boiro. Construcións e Reformas RD, con 11 km 58, sae da fervenza de Cadarnoxo hacia Runs, que pertence tamén ao concello de Boiro. Destaca a alta participación nunha proba tan xoven posto que iniciou a súa andaina o pasado ano. Nesta segunda edición pasou de 86 a 134 corredores. Os anos que non irrompía unha proba que a forza que irrompeu este rally no campeonato. Nós arrancamos con 86 o ano pasado e agora estamos falando dunha proba que se quedou a dous coches de ser o récord de Galicia este ano. Ademais do circuito habitual que discorre por pistas de zonas rurais, destaca este ano o treito urbano polo centro de Ribeira, que obrigará a impoñer restriccións á circulación durante a xornada do sábado, entre as 8 da mañá e as 8 da tarde. Eu sei que hai moita xente pois que, lóxicamente, lle van a pasar os seus vehículos diante da casa e van a ter problemas incluso de mobilidade para salir da súa propia casa. Pero eu creo que hai que pedirlle precisamente comprensión a esta xente. O evento atraerá ata a comarca a numerosos espectadores, consolidando así o Barbanza como un destino de turismo deportivo ao máis alto nivel. De logo é todo un éxito, porque en todas as iniciativas que se están apoiando deste tipo de turismo no tema deportivo, este ano ademais tivemos récord de participantes en todo. O espectáculo está garantido coa participación de experimentados pilotos como Víctor Senra ou Domingo Molinos, entre outros.